aprendizaxe. Bueno, eu simplemente agradecervos a vosa presenza. Ricardo, que foi un pouco que coordinou de fotografía en curso, que é algo xa que está totalmente institucionalizado en Chamos Olamas. Eu, ao fin e ao cabo, cheguei fai 4 anos, pois tamén que vos digo unhas palabras, e despois que fale se tal. Carlos, o presidente, unha das exposicións está cofinanciada do Centro de Estudios, e que dé tamén unhas palabras pois, as autoridades políticas a ver que pensan un poquinho deste tipo de iniciativas, intentar chegar o que hai, todo o patrimonio, o rico patrimonio que hai nesta comarca a sociedade. Bueno, nada, simplemente decir que eu creo que o que hai aquí é un, digamos, modelo interesante de traballo no sentido de que supón a colaboración de diferentes institucións, de o Centro de Estudios Chamos Olamas, o que sería o IES Chamos Olamas, por aí un montón de logos que hai que tamén de algún outro xeito colabora, e que, bueno, que cando, digamos, diferentes entidades colaboran en proxectos e objetivos comuns, pois, en principio, o resultado soe ser bo. Eu non son o coordinador desa exposición, máis tamén, son máis que tamén está na tamén está Santi, e este é un fichaxe novo para este curso, que teos. E nada, simplemente, pois, o que tendes aí, fotos realizadas por rapaces de terceiro da ESO, que durante todo o curso aprenden fotografía, e este ano, se le ocurriu a Juan, eu creo que de maneira moi acertada, traballar sobre o que fora facendo antes Chamos Olamas. Entón, algunhas das fotos que mellor están aquí tamén están aí, porque o que fixeron aí os rapaces foi reinterpretar dentro da súa mirada o que xa Chamos Olamas puxera de relieve fai unhas cantas décadas. E un pouco que intentaba complementar. A exposición, digo, que son moi complementarias, tamén realmente foi moi interesante recuperar a exposición de bellas fotografías, que isto sí que o Centro de Estudios Chamos Olamas, e, bueno, pues que sirva para poner un pouco de manifiesto a importancia que tivo este home aquí na comarca, en Galicia, incluso en relación ao patrimonio dentro de todo o que sería o Estado español. Bueno, nada, por a miña parte, felicitar e agradecer aos organizadores do Instituto esta iniciativa. Dende logo, como acaba de dicir Ricardo, a verdade é que aquí temos unha mostra dunha parte moi importante do patrimonio da nosa comarca do Ribeiro, que é un pouco o objetivo que perseguimos no noso Centro de Estudios, e a verdade é que é moi interesante e pensamos que, bueno, hai que intentar difundila para que a xente a veña ver. Nós no Congreso, precisamente, un día vamos facer unha visita aquí guiada para explicar todo isto, pero a min pareceme que Chamos Olamas foi un home moi importante na recuperación e na posta en valor do patrimonio histórico artístico, sobre todo do Carballiño, pero tamén de toda a comarca do Ribeiro, e a verdade é que lle debemos moito e para min é unha satisfacción como presidente do Centro de Estudios en nome de todos os integrantes do noso colectivo, pois nada, agradecer e felicitar ao Instituto e aos organizadores, a Juan Sobrado e tamén Ricardo, pois o esmero e a boa calidade que hai nestes paneles e das fotografías. Nada máis. Eu quería complementar un poquinho o que dixeron os compañeiros, agradecendo, por suposto, ao Centro de Estudios Chamos Olamas esa colaboración e que forma parte do noso proxecto educativo. É un dos objetivos primordiais acercar xa non só o alumnado a nosa cultura, sino ao revés tamén, a veces, porque parece que nos quedamos un poquinho aí enclaustrados dentro das paredes do centro, e iso que con este tipo de actividades é o que se pretende. Por suposto, eu represento o centro, pero desde logo o traballo é desta xente toda que ano tras ano, feito este ano, xa están lanzando novas iniciativas, o cal para mí, neste caso como director, é super fácil facer eso, porque non se encargan absolutamente de todo, dime, ven aquí este día e xa está. E agradecer a eles, por suposto, e a unha parte fundamental de todo isto que é o alumnado. Ao final, o alumnado é o que ve eso, o que trabaja, sempre con unhas pautas, pero son os que pouco a pouco se van enganchando a este tipo de iniciativas. Entón, pois nada, reiterar o agradecemento. Non sei se... Nada, dar un doble agradecemento ao Chamos Olamas. Ao Chamos Olamas como Centro de Estudios e ao Chamos Olamas como Instituto. E ao Chamos Olamas como persoa. Gracias a él, bueno, aquí vedes que temos 3 momentos históricos. Os anos 40,
son as orixinais de Chamosalamas, os anos 80, 90, propia do Centro de Estudios Chamosalamas, e o ano 2024, que é o Instituto Chamosalamas. É unha foto que eu creo que que define moi ben o que supuxamos, que é a Igrexa de Moldes. Sin tellado, perfeita, gracias a él, pues temos a Igrexa de Moldes, gracias a él, Pazo Valenteiro foi un dos primeiros conxuntos histórico-artísticos declarados non só en Galicia, sino a nivel de España, e, como eso, bueno, pues vedes aquí a cantidad de cousas que aportou aquí. Entonces, bueno, agradecer ao Chamosalamas Centro de Estudios, ao Chamosalamas Instituto e a Chamosalamas ese traballo polo Carballiño, pola comarca do Carballiño e fundamentalmente polo patrimonio, pola cultura do Carballiño. Gracias a eles, pois, podemos disfrutar destas auténticas joyas. Gracias. Invitar a todos para o congreso, ¿no? Bueno, pues, se me permitides que ya para a fotografía, porque chamou a filla no momento que, disculpándose, que iba a estar aquí, pero a filla dela, Cristina, que é a compañera vosa no IES Chamosalamas, resulta que ela atopouse mal, xa parece ser que a mañana no instituto, e ahora que o foco estaba, sei que está, ten unha febre moi grande, que dixo que disculpáramos a súa ausencia, que, bueno, que o sentía que o hubiera estado encantado.